está ben que o alcalde dunha cidade se movilice, pero ese chamamento creo que chega tarde e que deixa en evidencia as oscuras cuestións que relacionaron a anterior etapa do Goberno Socialista e da Xunta en relación co tren de alta velocidade. Bueno, eu non contemplo outra variante que non sexa exterior. Esa é o compromiso, esa é a que concita a unanimidade xa histórica de todos en Ourense e esa é unha cuestión que todavía que ninguén descartou. Entón, esa é a principal premisa coa que encaramos este momento, de reivindicar que se faga todo tal e como estaba previsto e que a variante como estaba contemplada con esos 17 kilómetros. Que lles costa reunirse con este alcalde e confirmar que se respeta o trazado exterior? Que lles costa que nos reunamos e que se poña por escrito esos compromisos nuns plazos tan dilatados como é o do ano 2018? Que repito esta saciedade, é simplemente para ser sinceros cos veciños. E eu estou disposto a asumir que se depois algún plazo non se pode cumplir, pois damos a cara a todos, porque todos coñecemos a situación actual. Pero non podemos estar, dende que o Partido Popular e dona Ana Pastor é presidenta do Ministerio de Fomento, desde finero de 2011, coa excusa do soterramento non sabemos nada. Silencio absoluto. Dende que este alcalde tomou posesión, todos son boas palabras, pero non se dignan a recibirnos. Estamos falando non do Ourense, estamos falando do AVE, de Madrid a Galicia, de Ourense e a Estación Central. E non podemos permitir ese trazado da vergoña. Non son tantos cuartos para o Ministerio de Fomento. Estamos falando xa de plazos largos. E se hai que esperar un ano máis, esperamos, pero temos que ter un trazado digno, un trazado que se merecen os ourensáns.